A xente de Calzoa vivía do mar durante o verano, pero cando viño o inverno tíamos mal tempo, entonces traballaba no campo. E despois viu aquel de viren os veraneantes. Éramos todos familias humildes e sacábamos uns cartos alquilando as casas a xente que viña a veranear. E mentras esos 3 meses de verano, nós vivíamos nuns chabolos que estaba ao lado da casa. E despois, vindo o inverno, cando os veraneantes marchaban, eles marchaban e xa despois volvíamos a ir para casa para pasar o inverno, para casa de pedra. Porque os chabolos que estaban non podías, facía moito frío. A miña abuela alquiláballe a don Francisco Fernández del Riego, don Paco e a señora Evelina. Despois Valentina alquiláballe a familia Álvarez Blázquez, que cos anos compraron a casa. E na última casa veraneaba Celso Emilio Ferreiro e a súa muller Moraima, coa súa familia. E todos eles tiñan fillos, máis ou menos da miña edad, e todos xugábamos aí na playa.